Izquierda, señor Fajardo. Bueno, muy boa noitiña a todos e a todas. A verdade é que este parlamentario que non fala nunca de pesca, que para o señor Balseiro é un incapacitado, pero bueno, eu que tenga democracia, elixe a xente incapacitada para todas as portavocías, non só para a de AGE. Me gustaría que me aclarase algunha cuestión. Por exemplo, se vostede me dice que van a dedicar o 42% de 477 millóns de euros do Fondo Europeo de Pesca para a pesca tradicional, me gustaría que me explicase como esos son 158 millóns de euros, porque a min as contas non me salen. Eu son burriño, pero o 42% son algo así como 205 millóns de euros. Me gustaría que me explicase. Me gustaría que me explicase tamén desde a súa ilustración no tema da pesca, en que consiste ese proceso polo cual no plan de pesca van a plantexar que se investigue a capacidade dos bivalvos a resistir aos perdedores, que foi o que plantexou vostedes de aquí. Esas dúbidas, porque, de logo, para nós é importante saber cal é este plan. Porque a iniciativa do Partido Popular dice o seguinte, como sempre, absolutamente nada. Dice directamente o que vamos a aprobar hoxe aquí. O Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a desenvolver o plan de apoio á pesca artesanal anunciado pola Consellería do Mar e dirigido a mellorar as competitividades deste segmento de flota e as condicións de traballo dos seus profesionais. Pero na parte resolutiva non di como. Non dice absolutamente nada. Hai que apoiar un plan a pies juntillas a sabiendas de que despois o Partido Popular falei outra cousa. Porque, mire, eu vou dar algún dato. Fala vostede de mellorar a comercialización e a etiquetaxe para garantizar a capacidade de ventas dos nosos productores. Como se compatibiliza eso coa decisión do Partido Popular Europeo tomada perante a Unión Europea para defender a libre etiquetaxe dos produtos elaborados? É dicir, vostedes acaban de apoiar na Unión Europea que nos produtos elaborados sea o productor quen decida se se ponga a orixe do producto. Como se compatibiliza eso con esta proposta que vostedes traen hoxe aquí? A quen queren enganar? ¿A quen queren enganar cando están atacando directamente a nosa pesca tradicional e o noso marisqueo e agora se ven obligados a lavar a cara ou intentar lavar a cara cando o conxunto do sector se levantou contra vostedes e as súas políticas porque se están a afogar? ¿A que se refire cando dice un plan de emprego? ¿Cómo se crea un plan de emprego cando eliminan capacidades pesqueiras, cando reducen as cotas, cando a nosa xente ten que volver porque pechan as pesquerías? ¿Cómo se fai un plan de emprego si non pode pescar a nosa pesca tradicional? Me gustaría que se explicase unhas cuestións, porque baixo epígrafe de plan de emprego estaremos todos de acordo. Pero como se vai a empregar a máis xente na nosa flota costeira tradicional si non hai capacidades de pesca? Porque vostedes nin os xestionaron, nin os reivindicaron en Madrid, nin foron capaces de reivindicarlo perante a Unión Europea. Por lo tanto, estamos unha vez máis ante electoralismo barato. E ante ese ruta que vostede fai por os portos de Galicia, donde coincide unha rolda de prensa con unha proposta para o Parlamento. Neste caso tocou Cambados, e foi vostede a Cambados a defender o que hoxe trae aquí. Pero despois non hai nada detrás de estas propostas máis que esconder unha realidade. Fíxense tanto así que esta mañán a propia conselleira falou de que ela considera pesca tradicional e pesca artesanal o arrastre de costa. Me gustaría que, se vostede plantexa, polo tanto, que tamén van a contemplar a esa pesquería ao respecto do reparto dos 258 millóns de euros que hoxe veu vostede anunciar aquí. Si ese tamén é o seu plantexamento para ter claro a que se refire o Partido Popular. E, sobre todo, a que se refire o Partido Popular cando vende apoyar tamén na Unión Europea a defensa da economía azul, que, como xa dixen neste estrado máis veces, significa plantexar que a pesca nas nosas costas sea un elemento secundario e que se priorizará
o, digamos, uso enerxético e de extracción de capacidades mineiras do noso mar e de nosas costas por encima do uso pesqueiro. Esa é a realidade do Partido Popular, que ten que despois tratar de enganar a xente vendendo propostas que na súa práctica política non defende. É un exercicio máis de hipocresía política. Por tanto, nós, na nosa emenda, lle dicimos o que creemos que hai que facer e cales son algunhas das cuestións que ten que facerse para defender a nosa costa e defender, dende logo, a nosa pesca tradicional. E entre unha desas cuestións fundamentais, o saneamento integral das nosas rías e do noso litoral, feito que vostedes ni siquiera contemplan. Por qué? Porque un dos elementos fundamentais para conseguir o objetivo é que sexa inviable as nosas pesquerías para botar a xente do mar e que este sexa ocupado por outro tipo de explotación que é a que defende o Partido Popular e os seus voceiros desta Cámara. Mas nada, moitas gracias.